O goberno de Vila García dise satisfeito coas festas de San Roque. O executivo considera que os festeixos captaron unha afluencia masiva de público grazas ao variado programa de propostas. O concello gastou algo máis de 278.000 euros cuns ingresos en patrocinios e subvencións que roldaron os 72.000. As festas cando funcionan pois non son un gasto, son un investimento debido a todo o que xera ao seu alrededor, con un efecto de retorno importante, tanto a nivel material como tamén inmaterial, que hai que telo en conta. O programa das festas asenta un modelo que está dando bons resultados e que se fundamenta nunhas festas nas que se coida que exista pues, tanto a calidade como a variedade. En Rabella tamén están satisfeitos coa logística dos festeixos e coa rápida limpeza das rúas. Recoñecen que se todo saiu ben foi pola implicación dos traballadores municipais de todos os departamentos. Comunicación, obras, alumeado, xardíns, medio ambiente, deportes, bueno, emerxencias, policía local, xa me esquecía destes dous que son tan importantes na organización de espacios, ademais. Todos eles, hai que recoñecer que si non houbera implicación de todos e cada un deles, de todos e cada un dos traballadores que forman parte destes departamentos, non poderíamos ter as festas que temos. O alcalde mesmo asegura ter recibido moitas felicitacións pola programación das festas este ano e pola boa imaxe que transmite a cidade. Alberto Varela restalle importancia ás críticas pola ausencia de mulleres no cartel de concertos. Dentro dos concertos principais de San Roque, a concelleira de Cultura me propuxo nomes de artistas femininas e polo custo que pedían o Concello de Vila García, pois non fomos quen de poder afrontalas porque os cachés que estaban pedindo, como dixeron outros concellos do noso país, pois non eran asumibles polo noso concello. Máis alá das actuacións, o goberno local indica que de cara ao ano que ven hai que pensar en cambios de espazos que quedan pequenos.